Que tal como están? Abrimos un día máis o Faladoiro, hoxe cunha morea de asuntos que tratar. En clave local, a condena ao exalcalde de Santiago, Gerardo Conde Roa, 2 anos de prisión, a que non terá que ir, e multa de 580.000 euros por un delicto contra a facenda pública. Un día máis temos que falar das pescudas sobre a morte da pequena Asunta Basterra. Os investigadores céntranse en analizar as probas recollidas ata o momento e iso necesita o seu tempo. Hai resultados que poden tardar semanas e outros mesmo varios meses. E a marxe de todo isto, a fotografía da xornada estaba hoxe en Montepío, na residencia oficial do presidente da Xunta, no primeiro cumio de presidentes galegos. Non había orde do día nese encontro entre Feijóo, Albor, Laxe e Touriño, pero si a intención de darlle, de algunha maneira, continuidade. Hoxe tamén se coñecían os datos do paro, 25.500 desempregados máis en setembro, 3.200 deles en Galicia, logo de 6 meses consecutivos de baixadas. Hai que salientar, sen embargo, que este é o mellor dato de setembro dende o ano 2007. Son cuestións estas e outras das que imos falar hoxe ca xornalista María Méndez. Que tal, María? Benvida un día máis. Que a profesora da Universidade de Santiago, Marisa del Río. Que tal, Marisa? Hola, que tal? Benvida. E co empresario Rafael Cuiña. Que tal, Rafa? Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois imos empezar, como facemos sempre, en clave local. A condena a Gerardo Conde Roa chega ano e medio despois da súa dimisión como alcalde de Santiago, 2 anos de prisión por non pagar 290.000 euros do IBE pola venda de 61 vivendas e unha multa de 580.000 euros. Conde Roa vai presentar recurso contra esa condena, así que veremos en que queda o asunto do que hoxe falaban no Pazo de Raxoi, non podía ser de outra maneira, os voceiros do BNG e do PSOE, Rubén Cela e Paco Reyes, e tamén a voceira do Goberno, María Pardo, procuradora, que foi fichada para a vida municipal precisamente por Gerardo Conde Roa. Imos escoitar o que dicían, logo comentamos na mesa. Eu creo que o caso do señor Conde Roa o que ven a demostrar é que a ética política con mayúsculas, desde logo, está moi por riba do código ético do Partido Popular. Pensade que con ese código ético do Partido Popular na man, o señor Conde Roa puido ser alcalde de Santiago até onte. O Partido Popular do que é responsable é de presentar na cabeza da candidatura a alcaldía da nosa cidade a alguén que nese momento cometeu uns feitos que teñen sido xulgados, e tamén o Partido Popular é responsable de ter posto na candidatura ao Congreso dos Deputados unha persona que, insisto, se non lembro mal e non me bailan as datas, cometeu uns feitos sendo el deputado. Por lo tanto, esa entendo que é a responsabilidade política do Partido Popular. Gerardo Conde Roa, solo quiero decir que ha sido el único persona del Partido Popular que ha ganado por mayoría absoluta las elecciones en Santiago de Compostela. Volvemos a decir que estamos hablando de actividades privadas hechas anteriormente, en concreto pues la construcción de un edificio, antes de dedicarse otra vez al ámbito público y bueno, influidas por la situación de crisis que tantos constructores y personas pues están sufriendo y que es la situación que tienen. Lo que es el tema político está suficientemente saldado por el señor Conde Roa. Máis escueto era o alcalde de Santiago, máis escueto que María Pardo, era Ángel Currás, que dicía que en todo caso pois isto forma parte do ámbito privado dunha persoa que xa non está na vida pública. Bueno, teño que empezar por Marisa del Río, ten que ser así, que foi concelleira do Partido Socialista e que estivo na corporación con Gerardo Conde Roa. Eu non sei se comparte esas palabras de Paco Reyes, de Rubén Cela ou de María Pardo. Que pensas sobre esa condena a Conde Roa? Eu creo que o tema para todo o mundo está suficientemente claro. Unha cousa é o que di e o que teña que decir, aínda que creo que neste caso non é que o teña que decir, senón que o di de corazón a concelleira portavoz voceira do Goberno Municipal, e outra cousa é o que todos podemos atopar como conducta
pouco propia para un responsable e para a cabeza visible da cidade de Santiago. Entendo que son actividades privadas, por suposto que o son, pero nas persoas públicas, as actividades privadas dan unha idea do seu perfil que é o que representa finalmente os cidadáns que votaron e os que non o votaron, a resto da cidadanía. Por iso penso que é tan importante, e xa o teño dito aquí, que as persoas públicas teñan un presente e un pasado o máis limpo posible. Neste caso xa non estamos falando de falta de limpeza, si parece que vai haber un recurso, pero tal e como está a sentencia é evidente o que se pensaba, e isto ás veces é difícil que aconteza, pero é certo que nós tiñamos unha información a través dos medios que parece que se constata agora cando temos a sentencia. Tamén os medios fan referencia a que non a petición do fiscal vese rebaixada, lóxicamente, como acontece en moitos dos casos. Pedía 2 anos e medio, quedan en 2 anos. Na peor situación, claro, ademais hai que ter en conta que se a petición do fiscal fose a sentencia final, tería que ingresar en prisión con derroa, e iso xa é un cambio cualitativo moi importante. Sí, é que non o sei, eu non son xurista, non teño ni idea Rafa tampouco, xo digo eu. Non, e tampouco me teño informado ao respecto, sí que é o run que un está afeito a escoitar, que se non tes antecedentes e son menos de 2 anos non cumples, e que son... Pero non quero entrar nese debate, porque non me interesa. Realmente a min o que me interesa é que é unha persoa pública que non pagou o IBE conscientemente, que estáse a escudar en que o quería pagar, pero que realmente cando o quixo pagar foi cando o pillaron. El non presentou a declaración e quixo pagar o IBE cando o pillaron, e iso é enganar. A ver, Rafa e María. Rafa. Bueno, pouco que decir as túas palabras. Eu creo que evidentemente era dentro dun ámbito privado, previo a súa condición de alcalde de Compostela, pero si é certo que tamén, sen entrar en temas de rumoroloxía, na cidade sabíanse moitas cousas das actividades de Conderroa, polo tanto o Partido Popular constame que tamén tiña un nivel de información grande sobre a situación de Conderroa, e aínda así o seu padriño político Roma Beccaria decidiu que fose candidato en Compostela e ganou efectivamente por maioría absoluta, pero eu creo, como é a miña compañeira de tertulia, que, sobre todo un alcalde que representa unha das cidades máis importantes para min do mundo, como é Compostela, ten que estar á altura das circunstancias e ten que ter unha folla de ruta especialmente limpa, non? É dicir, o señor Conderroa, sin entrar en aspectos persoais, que a min no persoal é unha persona que me cae ben, pero ten que ter unha folla impoluta para poder representar os composteláns. E veremos que pasa co Operación Pokémon, porque tamén está imputado, non? E en algunha outra causa. E quería engadir en 10 segundos, se me permites, que a min xa non me importa a situación procesal do señor Conderroa, por xa está dentro do ámbito privado. A día de hoxe preocupame moitísimo máis a cantidade de imputados que hai no Concello de Compostela pola Operación Pokémon. Como cidadán preocupame a día de hoxe moito máis eses, non? Seguimos sen saber que vai pasar con esa instrucción, porque se vai como dilatando no tempo, non? A ver, María, a túa impresión. Bueno, pois eu pareceme de verdade, Rafael, que é un atentado contra a inteligencia dos cidadáns decir que todo o mundo coñecía a situación, digamos, económica, privativa. Todo o mundo dixeches ti, no, pero dixe moita xente. Moita xente coñecía, evidentemente, as actividades do ex-alcalde e realmente despois, sen embargo, gañou unhas eleccións por maioría absoluta, como tamén ben dixeches. Por tanto, quero decir que a xente tamén é capaz de dilucidar en que ámbito se move o persoal. Se hai un ámbito privado que a mellor non funciona, evidentemente tamén eu estou de acordo que haya que ter unha folla de ruta impoluta e que a exemplaridade dos políticos ten que estar por encima de calquer duda, eso sin duda, pero que duda cabe, que non hai que esquecer que este señor, cando tuvo un auto de imputación, automáticamente o día seguinte dimitiu. Por tanto, quero dicir, é un proceso que xa hai en estes momentos unha sentencia sobre a cal, evidentemente, eu non vou a dirimir se é xusta, máis ou menos xusta, o que sí entendo que políticamente, en eso doulle a razón a portavoz do Partido Popular, sin serlo, eu de ningún partido, porque decíamos que se hai unha certa coincidencia, eu veño pensando, dende logo hai moito tempo, eso creo que políticamente ten saldado porque está en estes momentos fora da vida política. Por tanto, facer agora xuicios sumarísimos ao partido por o mero feito de que haya unha sentencia dunha persona por seu ámbito estrictamente privado, pareceme bastante xusto. A min gustaríame saber, sin intentar atentar a inteligencia, ni moitísimo menos, non faría eu tal cousa, que dixeches ti diferente do que dixen eu en resumo. Quero decir,
O Partido Popular, que a única diferencia é que o Partido Popular o mellor era consciente da situación complicada polo menos de Xerardo Conderroa, porque xa había indicios deso. Punto 1. Punto 2, efectivamente presentouse unhas eleccións e ganou. Pero por eso estou dicindo, e rematei a miña intervención, se o lembras ben, sen intentar atentar a túa inteligencia, faltaría máis, que este señor efectivamente está xa, o sea, todo o que estamos falando del xa non importa porque está xa dentro do ámbito privado. Polo tanto, en esencia tú, o teu inteligente análise o meu, creo que coincide. Non, pero eu quería facer un apunte somente con respecto ao que estades a decir, é que desde logo que está no ámbito privado, el non está na política, pero o certo é que dimitiu por unha circunstancia que nos coñecíamos de rumoroloxía ou polo que din os medios, e agora coñecemos, constatamos María Méndez di que non, que isto é moito decir, a opinión dun xuiz, despois de analizar o caso con todas as probas. Quero dicir que ten comentario, porque ademais o señor Conderroa, eu estaba no Concello nese momento, defendeuse con uñas e dentes nesta situación, proclamando a súa inocencia. Eu tendo a creer, é ao meu carácter, tendo a creer a xente que di que é inocente, que fixo o que fixo de boa fe, pero neste caso un xuiz é quen de dicir que non foi así. Eu quero aplicar a mesma regla de 3 que María Méndez, que dixo que no momento que foi imputado dimitiu. Eu quero decir que no Concello de Compostela hai importantes cargos, máis de un, imputados que a día de hoxe non dimitiron no momento seguinte, como si fixo o señor Conderroa. Estou seguro que entón compartes ti a necesidade de que dimita aplicando a túa regla de 3, non a miña, non? Eu sempre defendín a posibilidade de que a xente que realmente está imputado na vida política non pasaría nada por eso sempre o dixen. Ahora, digo que no caso de Conderroa, se queres, despois analizamos os restos dos casos, pero no caso de Conderroa, que é o que estamos falando agora, ese señor demostrou unha certa exemplaridade en canto chegou a imputación foise. E o que quero dicir é que se a xente, e polo tanto quero dicir que os demais non teñen esa exemplaridade. Se os cidadáns de Santiago en esos momentos votaron a Conderroa, eu supoño suficientemente criterio, digamos, coñecemento e ademais exercicio de inteligencia para haberlo votado. Eso é o único que dixe. E non decir que a pesar de que moitísima xente coñecía a súa atención, o partido, por encima de todo, empeñouse en poñerlo de candidato. A mellor, se empeñou é porque sabía que iba a gañar unhas eleccións. Ou seja, que a xente ainda apostaba por ele. Ainda que non comparto o teu criterio, teño que respetar a túa legítima postura de defender entonces a xente ao mellor tamén como Carlos Fabra, que está exactamente nas mesmas condicións do que estamos falando. É dicir, gañan eleccións por maioría absoluta, pero eu creo que a política ten que ser exemplar, María. Eu creo que por gañar unhas eleccións non deixas, o sea, non limpa a túa folla de servicios simplemente ganar unhas eleccións. Non leváchelo ti porque dixeches que como ganou os ciudadanos de Compostela serían conscientes, esa moralina tan habitual de determinado tipo de xente. No, Rafa, estaba facendo unha puntualización ao que ti dixeches. Non empecéi a analizar os restos dos actores que hai nestes momentos acusados no resto do panorama nacional. Estábamos falando estrictamente dunha cousa, de que si os cidadáns coñecían a situación particular de Conderroa, non quero pensar, en fin, que pode pasar para que encima lles vote. Supoño que son moi inteligentes e saben que en definitiva a quen votaban. Habería que preguntarlles a día de hoxe a quen votarían. A día de hoxe, pero estamos falando que no seu día gañou por el... Oxe, supoño que a mellor non gañou. Afortunadamente, eu creo que os votantes non teñen toda a información, nin creen todo o que se rumorea, o que se di. Ao final, optan os millores, a millor opción dentro das que teñen. Por iso teñen tanta responsabilidade os partidos políticos, porque nós, os votantes, temos que elixir entre as cabezas que poñen os partidos políticos. Eu creo que os votantes son moi listos, son moi inteligentes e realmente votan, aínda que despois fracasen os candidatos. É dicir, que ti lle das a razón a él, que todo o mundo sabía que Conderroa tiña a situación que tiña, o que me estás a contar. Sabes o que non... Estades xogando con... Sabes o que non aturo eu na vida pública? É a xente, en este caso non é unha cuestión persoal, estamos falando de cuestións políticas. A ver, todos con brevidade, Non aturo que a xente que di claramente que con gañar un proceso electoral todo vale, e que limpia a súa folla de servicios, faga o que faga, que é o que estás dicindo ti. Eu non entendi que dixera iso. Eu non entendí, porque dixo que a pesar... Lo que pasa é que está en plan provocador. Que a pesar... Tratando de elevar a un terreno que tú sabes que non vai entrar. María Méndez o que dixo que a pesar... María Méndez o que dixo foi que a pesares de que unha importante parte dos composteláns podía intuir
as actividades o mellor ilícitas, según di a sentencia. Non dixe, empezaste a dicirlo ti, perdona, moitísimos cidadáns coñecían a situación, eu dixen, si moitísimos cidadáns coñecían a situación e aínda así lle votaron, supoño que son suficientemente inteligentes para entender a quen votaban. Claro, e no fondo que está dicindo é que ganar unhas eleccións limpa a folla de servicios dunha persoa, e non pode ser así, porque a política ten que ser exemplar. Bueno, se vos parecimos seguir, porque hoxe na cidade se fala, por suposto, da condena a Conderroa e tamén da investigación sobre a morte da pequena Asunta Basterra. Segundo fontes próximas á investigación, estánse analizando os indicios recollidos ata o momento e agardando resultados de probas que poden tardar semanas e mesmo meses. Así que teremos que ter paciencia, queremos saber que pasou, pero haberá que ter paciencia, como dicía estes días o delegado do Goberno en Galicia, e rigor, non? Rigor tamén a hora de contalo, tendo en conta o que estamos lendo e vendo estes días, non? Vou empezar por María, porque é xornalista, supoño que estará tamén moi atenta ao tratamento informativo que se lle está a dar a todo este tristísimo asunto. Parece que a investigación semella que vai moi rápido, pero, como dicía Samuel Juárez, bueno, fai falta o seu tempo, non? Semella que vai rápido según para que, ou seja, se é unha investigación absolutamente mediática, foi demasiado rápido, porque neste sentido vertíronse miles de afirmacións que despois foron rotundamente negadas. Por tanto, aí había que facer unha chamada, digamos, autocrítica tamén do noso sector na rapidez dos veredictos que se fixeron durante este tempo, por desgraza, desde a morta da rapaza. En calquer caso, eu apelo, ti apelabas ao delegado do goberno, apelo tamén ao fiscal xeral, que dixo que tamén había que ter seu tempo, había que darlle seu marxen para a investigación, e polas últimas declaracións da defensa da nai da rapaza, pois parece ser que tamén aí hai dificultades a hora de investigar realmente o que ocurriu. Eu coido que é momento para o silencio, para a prudencia e realmente simplemente para que agora sexa a xusticia a que teña que falar cando teña que falar, por suposto. Momento para o silencio, non sei se onde veu algún deses programas que se emitiron en televisións privadas, lamentables. Sobre o crimen de... Lamentables, por certo, porque de pronto é que todo o mundo é absolutamente especialista en todo. Todo o mundo é forense, todo o mundo é psicólogo, todo o mundo é experto en cuestións xurídicas, ou seja, creo que eu entendo que tamén os SERs e as audiencias obrigan moitísimo os medios de comunicación e hai unha certa precipitación en necesidade de buscar información sexa que sexa, non? E, evidentemente, plásmase despois en ese tipo de programas. Creo que deixa bastante mal a profesión e realmente fanse veredictos de un apresurado que Deus queira que despois non queden en nada, realmente. A ver, Rafa e María. Rafa, sei que non lle apetece falar deste asunto. Non, eu, se me permite esta casa, me permite a moderadora, non teño especialmente ganas de entrar no análise desta situación que se produce, deste asasinato, simplemente a remitirme ao comunicado do Colexio de Xornalistas chamando a atención sobre o tratamento xornalístico que estaba tendo esta noticia e decir que provócame un alto nivel de noxo, se me permites falar así, as plañideiras ad hoc que estamos vendo en este caso, parece que vivimos na época victoriana ou incluso no macartismo coa caza de bruxas. Non quero compartir un só segundo máis dese tipo de actitudes. E imaxes que a todos nos impresionaron esta semana na cidade, non? Durante, por exemplo, o rexistro na casa dos pais. A ver, Marisa, a túa sensación. A opinión que teño sobre o tratamento que se lle dou a noticia é a mesma que manifestaron os meus compañeiros de tertulia. Aínda que quero decir e quero recoñecer, porque ao meu sentimento persoal, que eu estiven absolutamente absorta nesa noticia durante moitos días, e me levantaba da cama pensando niso e me deitaba pensando niso, e que non sobrecolleu, esa é a verdade, sí. E teño visto algunha tertulia na televisión, porque cando un está impactado por algo sempre busca información. E queres entender, intentar entender. Queres saber, e non vi ningún programa destes, porque non me coinciden os horarios dos programas estes que creo que falades, me coinciden cos do meu traballo, é dicir que non teño opción nin teño costumbre, pero sí que vin informe semanal e vin algún debate sobre o tema en programas de noite, pois sí, e os vin enteiros, e quero dicir que escoitei cousas que me interesaron moito e que explican un pouco porque o tratamento que deron os periodistas, para min, algún dos titulares realmente visto a posteriori, coa información sen confirmar, é moi forte, moi duro, é
é certo que estamos nun momento no que demandamos continuamente noticias, están aos periódicos digitais. E demandamos morbo. Pero espera, diso eu ia a falar. Eu creo que, a ver, hai morbo, o morbo existe, é unha conducta humana, o que creo que se suma neste caso... Conduta humana, ás veces, inducida. Sí, por outros factores exóxenos. Eu non creo que sexa unha cuestión, aquí o que se suma é o morboso que existe, con esa curiosidade case existencial que nos xurde cando observamos algo así, un pensa, e outro día escoitaba eu nunha tertulia unha psicóloga que é profesora na Universidade da Coruña, que non me acordo do nome dela porque é estranxeiro, me parece que é rumana, e decía, é que realmente estamos a buscar o noso lado oscuro, o lado oscuro que todos temos. Adina Dimitru. Eu estou de acordo con ela. Estamos a ver, pero eu me recoñezo nesa persona, me podería recoñecer nesa persoa. Non é unha persoa extraña, non é unha extraterrestre, é unha persoa que vemos pola calle todos os días, é unha persoa... Perdona, a curiosidade non foi o que levou outro día moitísima xente á rúa, sí, cando se fixeron o registro e chamar asesiños a dúas persoas que por agora aínda non están, ou sea, simplemente ese mesmo día foron declarar ante o xuíz, non antes, ou sea, ese día foron imputadas, por tanto, cóstame pensar que iso é mera curiosidade. Non, eu creo que se suman dúas cousas, que o captador de morbo habitual que o hai, pero a isto añades unha audiencia inmensa de xente que está escandalizada, pero dentro de sí, porque non pode comprender isto, busca datos para comprendelo, para intentar, pois a enfermidade mental, pois a enfermidade física. Eu, co tema do lupus, por exemplo, na miña familia convivín co lupus toda a miña vida, non o teño eu, pero ten unha persona moi próxima, detectado dende fai 40 e pico anos, botábase as mans na cabeza tamén coa información que se dá, non, é que pode estar psicótica porque ten lupus e tal, e se empezan a mexturar unha serie de cousas que ao final todo o mundo se sinte implicado, o que é nai porque é nai, o que adoptou porque adoptou, o que ten lupus porque ten lupus, o que é de Santiago porque é de Santiago, e todos nos atopamos dentro desa mesma circunstancia e queremos saber máis sobre ela. Non todos, desde logo. A min tampouco, perdona. A min tampouco. Non, eu falo... Seguramente será un sentimento xeral, non? Eu falo de todos os que estamos buscando información sobre ese tema e que os que somos... Eres moi xenerosa na lectura, a ver, eu che digo, como eu o sinto, como eu senti nesta historia. Pero non só hai a búsqueda da información, porque realmente todo o recorrido informativo ha sido un absoluto desaguisado. Ou se manexáronse 20.000 hipótesis que despois foron caendo unha a unha. Fixéronse análisis de ADN cando aínda non había ni tido tempo de leválos a facelos. Acusáronse de homicidios previos cando, bueno, por pura especulación. Bueno, terrorífico, de informativo, pouco, casi nada. Desde logo, eu non estou desculpando a prensa, estou dicindo simplemente que este fenómeno que se produxo é, dende o meu punto de vista, podes explicar por esta circunstancia. É o único que estou falando. Tamén entraría aí a pensar que hai moita, en fin, hai moita vaciedad no ser humano en estes momentos. Evidentemente, todo o que se lle supoña algo de conmovedor ou algo que lle poña a remover un pouco agárrase a él. Pero, bueno, eu coido que a mellor dedicándose á lectura ou dedicándose ás artes plásticas ou facendo outro tipo de actividades, pois a mellor sería máis... Soldadura. Ou a pintura, o que sexa, pareceríame que sería máis gratificante. Un pouco frívolo que estás comentando, porque a min non hai nada que me pareza máis profundo, e non por conmovedor ni por lacrimóxeno, senón máis profundo da esencia do ser humano que ninguna novelucha ni ningún acrílico, senón saber o que pode levar a unha circunstancia deste tipo. Pero, evidentemente, pero cando... Que pode levar a unha circunstancia deste tipo? Sucede, hai maldad no ser humano. Sabes cando vas a saber iso? Podemos fazer un debate sobre o psicoanálisis, se queremos. Sabes cando vas a saber iso? Cando haya realmente unha sentencia judicial, entonces aí sabráse cales foron as razones que se induceron, pero que non vamos a soster durante un ano hasta que se provoca ese proceso judicial un ano de especulacións. Pois parece que imos por ese camiño, por desgraza, dá a sensación. Non creo porque a información non dá para tanto. Bueno, temos casos precedentes, non? Por eso, nese ano hai que dedicarse a outras cousas. Durante certo tempo, non? Casos nos que estiveron, pois tamén, por desgraza, involucrados nenos, non? Bueno, veremos que pasa. Perdón, xa estamos falando
de sentencia casi definitiva, xa estamos falando de que xa son asesinos, No, prácticamente, falaches e que leva a provocar isto, e que leva a facer. Non, unha situación así, non dixen unha ningún circunstancia asesinato. Imamos Unha a ver. circunstancia Non así. me poñas na miña boca cousas que non dixen porque non te so tolero. Unha circunstancia así. Susana, ves que A guapo ver. estou caladiño con este tema. Sí, é moi raro, teño que aproveitar. Entón facemos a pausa para a publicidade e a volta imos falar de outras cuestións que tamén son hoxe noticias, así que pequeno descanso, volvemos de contado no Faladoiro.